Capítulo 22. Bos días, dixo o Principiño. Bos días, dixo o gardagullas. Que fas aquí? Preguntoulle o Principiño. Coloco os viaxeiros en paquetes de 1000 e despacho os trens que os levan, uns para a dereita e outros para a esquerda. E un tren todo iluminado, ruxindo como trono, fixo tremar a caseta do gardagullas. Levan ben presa, dixo o Principiño. Que buscan? Nin sequera o maquinista o sabe, dixo o gardagullas. E pasou ruxindo en sentido contrario outro tren iluminado. Volveu xa? Preguntou o Principiño. Non son os mesmos, contestou o gardagullas. É un cambio. Non se atopaban contentos onde estaban? Un nunca se sente contento onde está, dixo o gardagullas. E ruxiu de novo o trono dun terceiro tren iluminado. Van perseguindo os primeiros viaxeiros? Preguntou o Principiño. Non perseguen absolutamente nada, dixo o gardagullas. Ali dentro dormen ou boquexan. Soamente os nenos esmagan o seu nariz contra os cristais. Soamente os nenos saben o que buscan, dixo o Principiño. Perden o tempo cunha boneca de trapo que se converte en algo moi importante para eles. E se lla levan, choran. Teñen sorte, dixo o gardagullas.